se negue a identidade e a liberdade para vivirmos como queremos, se nos eduque diferente en función do noso xénero, se nos asigne un papel social determinado en función do noso xénero, ou se construan as relacións afectivas desde o poder do masculino sobre o femenino, non acabarán os asesinatos machistas. Continúan a asesinarnos e nós continuamos a berrar, porque non queremos máis noticias con titulares que terxiversan os conceptos e que agochan a vítima ensalzando o seu verdugo, nin conciencias que espertan de xeito temporal cando nos masacran a pares ou hai crianzas en escena. Non queremos leis floreros, senón leis efectivas que velen pola igualdade das mulleres e erradiquen a violencia que sofren, física, psicolóxica, laboral, económica. Non queremos un sistema educativo no que non teña cabida a educación en valores para a igualdade, nin publicidade que denigre e cosifica a muller, nin xustiza e servicios sociais sin medio para atender as mulleres que sofren. Non queremos máis Silvinas Méndez, nin máis minutos de silencio, porque queremos ser libres e iguais. Queremos unha sociedade xusta na que vivir libre de violencias. Queremos recursos para a prevención e a atención das mulleres que sufren violencia. Queremos que se garantan os nosos dereitos, todos e cada un deles. Queremos que a vida sexa o centro e os cuidados unha prioridade na xenda política. Queremos vivir libres de violencias. Queremos vivir, querémonos vivas. E agora vamos a guardar un minuto de silencio por Silvina e as outras víctimas. Día a día contra a violencia machista. A violencia mata, non sexas cómplice.